Saudamos a María Cadaval e a Pepe Arias, que están xa sentados e listos para comentar a actualidade. Benvidos os dous. Moitas grazas. Continúan connosco Pablo Acción e Carla Reyes, que nos quedaron cousas por preguntar. Pero bueno, hai que seguir. Bueno, falando xa da resposta ao terrorismo xihadista, imos empezar polo que se coce por aquí, o que se coce en España. Mañá temos reunión no Ministerio do Interior do Pacto contra o Terrorismo Xihadista, o que se van sumar os partidos que o pediron, así que, ademais do PP e do PSOE, impulsores dese pacto, estarán nesa xuntanza a Coalición Canaria por Asturias e UPN, que xa o apoiaran desde o principio. Tamén se van sumar formalmente Cidadáns, UPyD, Unió e o Partido Aragonés. O Goberno tamén convocou a Esquerda Unida, que declinou acudir, e a Podemos, que si vai asistir ao encontro, malia que non suscribirá o pacto antixihadista. Bueno, xe dicía Alberto Garzón que este acordo, en todo caso, repite erros do pasado. Antes de que me digades na mesa se é así ou é un instrumento eficaz, escoitemos o que dicía hoxe aquí en Galicia o ministro de Guindos sobre a resposta que ten que dar España tras os últimos atentados, os atentados de París. Dicía o ministro de Guindos que o goberno actuará con serenidade e sentido de Estado. Esto no es una política de un único gobierno, de un único partido. Esto tiene que ser una política de todos. Y es que haya coordinación, que haya unidad y que haya un planteamiento conjunto ante el riesgo fundamental que tenemos para nuestra forma de vida, que en estos momentos es el terrorismo yihadista. Unha voz máis, antes de oír as vosas, a do líder de Cidadáns, Albert Rivera, que di que se Francia pide axuda, o goberno Rajoy ten que ser responsable e non pensar de maneira tacticista. Ahora toca derrotar también al terrorismo islámico, toca derrotar también al Estado Islámico y toca hacerlo de manera conjunta con nuestros compatriotas europeos. Que pensemos en nuestros hijos, que pensemos en la Europa que le vamos a dejar y dejemos de pensar en los intereses puramente geopolíticos, en los intereses puramente electorales, en los intereses puramente tacticistas. Empezo por María e por Pepe. Hai unha actitude responsable por parte do goberno Rajoy, unha actitude tacticista, como din, por exemplo, desde Cidadáns. A ver, María. Bueno, eu coido que aquí debemos ter claras varias cousas, non? En primeiro lugar, é que España foi unha das principais víctimas do terrorismo xihadista nun momento determinado e a ameaza é constante. En segundo lugar, somos membros tanto da Unión Europea como da OTAN. En terceiro lugar, somos a fronteira sur de Europa. Estes tres fitos xuntos conlevan a unha resposta de moita responsabilidade ante o que está a suceder e, dende logo, debera ser unida e compartida por todos os partidos políticos que deberan asinar ao menos ese pacto ou formar parte do mesmo, non? Pepe. A ver, eu penso que é evidente que é necesario unha acción conxunta, non, de cara a este problema. O problema que nos atopamos aquí, en primeiro lugar, o dicía Manuel Valls, que entendía perfectamente que Mariano Rajoy non se incorporara a esa guerra con Francia ata despois das eleccións. Eu penso que iso é un elemento que está presente, que, por exemplo, Albert Rivera non ten nas súas declaracións, que el va moito máis alá. E logo, despois, na asociación da Unión Europea, da OTAN, acabamos de ver como un soldado ruso caía precisamente por unha bomba de Turquía, non? Eu penso que aí tamén hai problemas, quero dicir, a OTAN e a Unión Europea ten uns socios que debería de revisar, e para min a principal cuestión sobre a mesa, vendo precisamente que a solución Irak, a solución George Bush non serviu, que a fotocopia, non, que estamos vendo agora, é precisamente como cortamos esa financiación, non? Eu penso que sería moito máis interesante que Mariano Rajoy deixara de vender armas a Arabia Saudí para solucionar o problema e para deixar de armar ese territorio, que o que estamos a ver, non? Porque, dende logo, unha guerra sin intervención terrestre, o sea, un bombardeo sin intervención terrestre, ten uns límites moi claros, e a intervención terrestre que vimos en Irak foi un desastre. Pepe, un apuntamento, é dicir, non se está a falar dunha acción aillada, senón que se está a falar precisamente da suma desas accións conxuntas que poden levar a rematar ou a reducir o Estado Islámico, non? Entón, por un lado, efectivamente, reducir, estrangular o máximo posible as fontes de financiamento, deixar de vender armas e posicionarse, digamos, dun xeito forte frente a esa venda de armas, e, en terceiro lugar, unha acción militar que tamén é precisa, é o conxunto de todas as accións. Antes de que sigades por aí, por centrar o tema en España, polo que comezamos, non? Que vos parece, por exemplo, aquí neste lado, a Pablo e a Carla, que Podemos non asine ese pacto, pero sea a esa reunión? A ver, é positivo que se vayan sumando forzas, vais a sumar Ciudadanos, Unió, UPyD, PAR, que é o Partido Aragonesista, foro por Asturias, ou for Asturias, pero, lógicamente, cada vez que
un xihadista en Raqqa ou no norte de Irak, ou onde quera que estean agora, onde teñan a súa central, ve que partidos en países como España, como Izquierda Unida, non acuden siquera a esa reunión, pois descorcharán unha botella de champán, supoño. E Podemos, pois, bueno, vai ir, pero non o vai suscribir. Bueno, as contradicións internas dun partido que ven de introducir, por exemplo, o tema do referendo de Cataluña no seu programa cando fixeron a consulta aos seus simpatizantes e ese tema non aparecera por ningures. Despois, bueno, estou convencido, como ministro de Exteriores Margallo, de que Francia non pisará o acelerador de pedir axuda a España inminente ata o 20 de decembro, porque realmente que é o que se censuraba do Pacto das Azores? A unilateralidade ou a trilateralidade e que non fora a comunidade internacional, non o tema das armas de destrucción masiva nin farrapos de gaitas, porque en realidade Saddam era un sátrapa asasino que se cargou, entre outras cousas, a 1 millón de kurdos, según se estima. O que se criticaba era esa unilateralidade. Neste caso, Rajoy emprende unha senda distinta, di que fará ese arremato co acordo de todos os partidos e pasando polo Parlamento, co cual o inicio xa é diferente. A ver, Carla. A mí pareceme absolutamente evidente que non debería haber fisura alguna en ningún partido. Eu non termino de entender cal é a postura de Izquierda Unida, non termino de entender cal é a postura de Podemos. É dicir, coido que ese pacto é un marco xeral de unidade contra o terrorismo e, como decía María, quero decir, a España ten unha experiencia vital fundamental e ademais ten unha experiencia de percorrido no traballo de seguridade con respecto ás células yihadistas que é absolutamente exemplar. Comparto tamén ese análise, decir, somos fronteira con mundo árabe e somos fronteira por donde poden entrar evidentemente esas células yihadistas. Pensar que o Estado Islámico é unha organización terrorista máis, creo que é un grande erro, porque non é unha organización terrorista máis, é un Estado territorial que ten unha construcción de Estado, non? Imos ir ata Bruxelas para falar, como a todos estes días, que a nosa compañeira Sabela Romar. Sabela, moi boa tarde. Recupera a capital belga pouco a pouco a normalidade, non? Hoxe reabrían as escolas, o metro, con moitas medidas de seguridade. Como está a cousa por aí? Pois mira, facíamoslle esa pregunta a xente hoxe, como está a ser este primeiro día no que se trata de recuperar un pouco a actividade, e a maioría da xente aquí en Bruxelas o que nos comentaba é que psicolóxicamente está a ser un pouco duro. Se o pensamos ben, a resposta é bastante gráfica e ten bastante sentido, porque sí que é certo que físicamente hoxe aquí hai máis actividade. Se queredes, a cidade xa non está tan paralizada como estaba nestes últimos días. É certo que abriron as escolas, é certo tamén que o metro está funcionando, non están operativos todas as liñas, nin todos os trens, nin tampouco operan coa mesma frecuencia, pero é unha realidade que hoxe é algo máis doado moverse por Bruxelas. Iso implica que haxa normalidade aquí xa na capital belga? Nin moitísimo menos. Abriron as escolas esta mañá, levaban estes 2 últimos días pechados, abrían por importantes medidas de seguridade. E ademais, a ministra de Educación dicía esta mañá que ela non se facía responsable da reapertura, que ela non era unha decisión que tomara desde o seu ministerio, e cando lle preguntaban ademais se os rapaces estaban seguros hoxe nos centros educativos, ela respondía que o risco cero non existe, e que desde aquí as autoridades belgas seguen insistindo en que hai unha ameaza real e crible de que Bruxelas reciba unha ameaza terrorista ou se produza un atentado aquí como que se perpetraba en París nestes últimos días. En París, lembremos, morreron 130 persoas. Por lo tanto, aquí se trata de recuperar a actividade, pero a xente asegura que as informacións que lle chegan son bastante contradictorias, porque, por exemplo, sí que reabriron os colexios, pero esta tarde acaban de decidir aquí que un partido de fútbol que se vai a disputar este domingo entre o Anderlecht e o Lovaina se vai a xogar a porta pechada, sen público. Tamén esta tarde acaban de ser suspendidos todos os concertos aquí en Bruxelas desde esta semana ata o domingo. E os mercados de Nadal, eses mercados típicos ao aire libre que se celebran en moitas localidades de Europa, están a piques de abrir aquí. En principio parece que sí que se van a abrir, pero será tamén con fortísimas medidas de seguridade. E se faltara algo para que a xente aquí non estivera totalmente tranquila, desde o Ministerio do Interior están mandando un aviso aos hospitais e aos corpos de bombeiros. Pídenlles que teñan moito cuidado, que extremen as precaucións nos seus vehículos, nos vehículos que utilizan, e tamén nas roupas de traballo,
ante a posibilidade de que posibles radicais traten de facerse pasar por traballadores, infiltrándose neses lugares e, desde ese modo, a través do, o sea, desde dentro, poidan realizar ataques de xeito máis doado. Parece, Sabela, que falas dun argumento de película, pero, bueno, son cousas moi reais. Sabemos que hai, efectivamente, moita confusión. Sobre as investigacións, hai hoxe, nas últimas horas, algunha novidade? Pois mira, as investigacións aquí están a ser bastante cuestionadas nestes últimos días, non hai grandes avances, se está poñendo en cuestión e mesmo criticando os servizos de intelixencia belgas. Hai medios de comunicación que hoxe publicaban, medios de comunicación internacionais, que mesmo responsabilizaban as autoridades belgas do masacre de París porque dicían non foron quen de controlar os xihadistas. Está a recibir o Corpo de Seguridade de Bélxica bastantes críticas e quizáis en parte por iso, para compensar un pouco esas malas opinións. Hoxe veíamos aquí nalgúns xornais belgas como aseguraban que este domingo a policía de aquí de Bruxelas frustrou varios ataques terroristas, unha vaga de atentados, dicían os medios de comunicación. É certo que este domingo houbo varios rexistros, varias redadas policiais, houbo detencións, pero a realidade é que prácticamente todos os detidos quedaron libres e tamén é unha realidade que a policía non atopou nin armas nin explosivos. Polo tanto, as investigacións non avanzan demasiado. Hoxe sí que escoitamos a un dos abogados do que podería ser o cómplice de Abdeslam, ese terrorista que aínda segue fuxido. Escoitamos na televisión belga o abogado do que axudaría, o que levaría desde aquí, desde Bruxelas ata París, a Abdeslam 2 días antes dos atentados. Nese vehículo, a policía atopou armas. Preguntaronlle a este abogado por que este suposto terrorista tiña armas no seu coche. O letrado dicía que o seu cliente, o presunto terrorista, se dedica a compra-venda de produtos e cousas de segunda man, de cousas que non teñen en principio moito valor e que entre esas cousas poderían estar esas armas. Sabela Romar, moitas grazas por toda a información que nos traes hoxe, e grazas, compañera, polo traballo destes días e boa xornada, o que queda de día. Moi boa tarde. Boa xornada. Gracias. Bueno, onte falamos dun atentado en Túnez, un atentado contra un autobús da Garda Presidencial. Houbo 12 militares mortos, unha vintena de persoas feridas, entre elas 4 civis gravemente feridos. Bueno, hoxe soubemos que era reivindicado polo autoproclamado Estado Islámico. Hai un vídeo que difundiron e mostra a imaxe do home que se inmolou e advirten que haberá máis ataques en Tunisia. Bueno, nos anteriores atentados no país norteafricano, o obxectivo dos xihadistas foran, como sabedes, como veredes, os turistas estranxeiros. Así que, bueno, pues xa vedes como está a cousa. Sí, pero bueno, Bélxica, un día máis hai que lembrar que se puxo moi tarde as pilas, sobre todo no terreo da intelixencia e da investigación policial con estes grupos. Que isto é unha guerra moderna, pero guerra queda claro porque ten moi diversas frontes, como vemos, París, Bruxelas, Malí, Túnez. Hai que traballar nesa liña, nunha resposta global. Nesa liña, o apunte de que hoxe a Alemanha anuncia que vai enviar 650 soldados a Malí para descargar a Francia e para que Francia poda traballar, entre comiñas, na loita contra o Estado Islámico en Siria. É que, tirando do fío do que falaba antes Carla, en realidade non é un grupo terrorista, é un estado do terror, sí, que ademais está apuntando fortemente cara determinadas zonas de África, non? E por aí esa extensión e esa amenaza dende abaixo. Pero en Túnez precisamente, o sur de Túnez, as células yihadistas, os movimentos islamistas moi radicais veñen actuando dende fai moitísimo tempo, e o goberno de Túnez está actuando contra eles. É a razón por la cual este ano hubo o terrible atentado en Susa, ¿no? Creo que chamase Susa a cidade, onte no atentado contra a Garda Presidencial. De todos os xeitos, un apunte moi pequeno con respecto a esa alianza. A min o que me chama a atención é que a hexemonía política en materia de política exterior xa non a ten Estados Unidos, neste caso está casi liderada por Francia e seguramente por Rusia tamén. Bueno, e que vos parece? Pregúntolle xa directamente a Pepe Arias, que lle parece que o primeiro ministro francés Manuel Valls diga que Europa non pode acoller máis refugiados, que outro dos titulares que nos deixa a xornada de hoxe. A min pareceme que é unha barbaridade, non? Quero dicir, evidentemente estamos a falar da balcanización do Oriente Próximo, que iso evidentemente unha bomba para os países occidentais. Estamos a ver como estados laicos se convirten en estados confesionais despois das intervencións militares tanto dos Estados Unidos como da
as forzas da OTAN, e eu penso que nese sentido Europa ten unha responsabilidade moi grande a hora de acoller a estas persoas e tamén a hora de mudar esa política, que xa vimos que en Irak non funcionou, e vemos como agora en Siria, por exemplo, as accións militares en contra do Estado Islámico veñen precisamente da parte de Rusia, non? Entón, eu penso que isto é algo inaceptable. Por aquí, sobre de Valls. A ver, a mí pareceme que efectivamente o problema hai que resolverlo na orixe, no territorio, no? Eu creo realmente na intervención militar en Siria, pero non soamente na intervención militar en Siria. Coido que a experiencia en Irak, en Afganistán, nos demostra que ademais da intervención militar ten que haber tamén unha intervención de reconstrucción dun Estado e de unha administración política, estable, ¿no? Es decir, de eso se trata, no se trata de bombardear, de ocupar, de intervenir militarmente, de marchar, ¿no? A ver, a posición de non intervir por terra é precisamente nestes momentos esa discusión, non? Porque despois que evidentemente o problema está con Assad neste momento. Está claro de que ten que haber unha posición moi fixa e moi sólida de que se vai a facer unha vez que se interven militarmente sobre o terreo e ver efectivamente onde temos que actuar para que eses trasvases de xente non se produza en realidade. Agora ben, unha vez que se están a producir, Europa ten responsabilidade e as declaracións de Valls hoxe non son moi afortunadas. Mirade as imaxes que temos de refugiados na fronteira alemá, imaxes terribles, nas que se ve os refugiados en situación moi penosa, non sei se as temos preparadas, pero pasando frío, en situacións francamente duras, non? No, eso é claro que non só é lamentable, sino que hai que intentar facer algo para evitar esa situación, sobre todo cos nenos, ¿no? Que son os que máis sofren. Pero bueno, isto non é tan sinxelo, isto non son uns estados laicos, como decía Pepe, que se sustitúen por... Aquí hai un problema, déixame rematar, hai unha enfermidade de longa duración que ten toda a rexión de Oriente Próximo, que deriva basicamente do cisma no Islán entre sunitas e chiitas. Mira as imaxes, Pablo. Sí, terribles. Con esas baixísimas temperaturas. E despois, como dicía, pois... Sobrevivindo como se pode, non? E despois, como dicía, hai un problema que é un cancro do momento e que hai que estirpar, que é o EIS e o que queda de Al-Qaeda. Eso hai que estirpalo urgentemente porque senón non podemos resolver a outra enfermidade. Deixámolo aí, imos xa con outro asunto, vímonos xa a Galicia para falar da actualidade hoxe aquí xa máis próxima, cambiando radicalmente de asunto. Hoxe soubemos que o voceiro nacional do BNG, Xavier Vence, e o secretario de organización do partido, Bieito Lobeira, terán que declarar como testemuñas na Audiencia Nacional o próximo 14 de decembro. O xuíz Eloi Velasco cítaos a ambos no marco dunha investigación sobre terrorismo. Ese mesmo magistrado tomoulles declaración a 8 dos 9 detidos hai un mes en Galicia no marco da Operación Jaro contra a trama de resistencia galega. Bueno, pro Bloque esta citación en metade da campaña electoral ten unha intención clara de prexudicar electoralmente o nacionalismo. Creo que podemos saudar xa a Bieito Lobeira, secretario de organización do BNG, que nos atende desde a sede da formación. Señor Lobeira, moi boa tarde, moitas grazas por atendernos. Hola, moi boa tarde, Susana, e o resto. Plexo e moi sorprendido despois de coñecer esa citación como testemuñas súa e do señor Vence. Sí, a nosa primeira impresión é a extrañeza, a perplexidade, estamos estupefactos, mas tamén a segunda é a da indignación, non? Porque, en fin, eu creo que a estas alturas toda a sociedade galega coñece a trayectoria intachável dunha organización como Bloque Nacionalista Galego, con máis de 30 anos de historia e unha aposta inequívoca, sempre democrática, pola defensa dos intereses do noso país, non? Precisamente por ese motivo, esta citación, inda que só sexa en calidade de testemuñas, parecenos absolutamente escandalosa e enmarcámola pois nunha intención política moi clara. Quero dicir, a 6 días dunhas eleccións xerais, en plena campaña electoral, referentes do Bloque Nacionalista Galego van estar comparecendo na Audiencia Nacional en Madrid por uns feitos que, por certo, nin coñecemos. Claro, exactamente non saben por que van ter que declarar. Que información teñen vostedes?
Sí, nos a única información que posuímos é a suministrada pola Audiencia Nacional que non nos chegou a citación. Quer dicir, postos en contacto coa Audiencia Nacional, o que nos traslada que ten a ver cun procedimento, o 120/2015, en concreto en relación coa detención de varios membros da organización política Causa Galiza. Entón, nos francamente que non coñecemos ningún tipo de relación nin persoal nin como organización política en relación cos feitos que se están a investigar desde a Audiencia Nacional. Por isto nos parece escandaloso, e se me permite, pois na liña de que cal sería a reacción que podría haber na sociedade se, por exemplo, pois persoas como Pedro Sánchez do Partido Socialista ou Pablo Iglesias de Podemos fosen convocadas a Audiencia Nacional para declararen en relación con este tipo de feitos. Estamos convencidos que iso sería un escándalo e que se armaría unha boa, non? Iso é o que non podemos tolerar e por iso sabemos, é a única explicación racional, que a intención é estritamente política, na liña de desacreditar o nacionalismo galego e erosionalo electoralmente pois a través da súa alternativa, non? De Nós, candidatura galega, que a forma na que se presenta estas eleccións xerais. Non nos collen na cabeza outro tipo de explicación. Señor Lobeira, pregúntolle, porque haberá xente que tamén se faga esa pregunta na casa, ten relación o BNG con Causa Galiza e que lle parece esa operación que se desenvolvía hai aproximadamente un mes na nosa comunidade con preto de 10 detencións? Nos vivimos tempos en Galiza e no resto do Estado, mas tamén aquí, especialmente en Galiza, dun evidente retroceso no exercicio de dereitos democráticos e cívicos, os máis elementais. Calquera persoa que participe dunha manifestación pode estar o día seguinte declarando na Audiencia Nacional. Por tanto, existe un problema político de fondo que implica a persoas organizadas políticamente ou non, activistas sociais, a persoas que loitan polos seus dereitos, pois estafados das preferentes, migrantes retornados, persoas de todo tipo que saen á rúa e que neste momento a través da lei Mordaza, especialmente ese instrumento legal, pois provoca o correspondente retroceso e que pasen este tipo de situacións. Nos non alcanzamos a comprender outra explicación, xa dicimos, pero son tempos moi duros e moi difíceis para a democracia da que non se libran nin persoas con filiación política, nin persoas organizadas ou non que defenden tamén na rúa legítimamente os seus dereitos. Bueno, falame da lei Mordaza, que sei que vostedes cuestionan duramente, non me fala de Causa Galiza. Non sei se que lle preguntaban tamén a vostede se había de alguna maneira contactos entre Causa Galiza e o BNG. Vamos ver, o BNG mantivo contactos con todas as organizacións políticas que operan en Galiza, todas elas, dun extremo ao outro extremo, quero dicir, con todas elas. Pensamos que o deber de calquer forza política é manter niveis de interlocución con todas as formacións políticas. Estamos a falar de formacións políticas e, naturalmente, si se tiveron, como co resto de formacións políticas, non? En todo caso, deixaba vostede hoxe claro que o BNG condena a violencia terrorista sen paliativos e claramente, digo, porque tamén será unha cuestión que haxa xente que se poida preguntar hoxe, que vaya por diante, vamos. Por suposto, quero dicir, o Bloque Nacionalista Galego sempre mantivo unha aposta política inequívoca desde o nacionalismo por vías pacíficas e democráticas para a consecución dos nosos obxectivos políticos, non, da soberanía para o noso país. Por tanto, nós sempre condenamos todas as violencias veñan de onde veñan. Todas elas foi a nosa forma de entender desde unha posición política e ética a paz no mundo, non só no noso país, seguimos leais na defensa deses principios. Non sei se pode de alguna maneira atrasar esa comparecencia. Sei que é presencial, teñen que ir vostedes ata ali. Pódese presentar algún recurso, pódese retrasar esa fotografía de alguna maneira? Bueno, hai unha noticia de hai apenas uns minutos, non? É a seguinte, non solicitamos efectivamente o aprazamento e produciuse ese aprazamento, non vai ser o 14 de decembro, senón o 15 de decembro esa comparecencia na Audiencia Nacional, non, en Madrid. Quero dizer, pasa de ser 6 días antes das eleccións a ser 5 días antes das eleccións, segundo o criterio do xuiz titular na Audiencia Nacional, do xuiz Eloi Velasco. É dicir, que a cousa queda máis ou menos como estaba.
Efectivamente, ali estaremos, teremos que estar en Madrid en plena campaña electoral. A nós é que isto é que nos parece tan absolutamente disparatado que, claro, que casi lle propoñemos ao xuiz Eloi Velasco que a comparecencia, que esa declaración se produza o día 28 de decembro, porque consideramos que isto é unha auténtica inocentada. Pensamos que a data máis apropiada para a efectivización dun disparate de tal calibre como é pois esta declaración, non? Bueno, vexo que aínda ten sentido do humor para facer a brincadeira, non, dentro da gravidade que ten efectivamente o asunto do que falamos. Señor Lobeira, moitísimas gracias por atendernos hoxe na área pública, foi un placer poder conversar con vostede. Moitas gracias a vos. Bueno, na mesa, se alguén quere facer algún comentario, Pepe, rapidamente todos, Eu penso que no século XXI unha declaración se podería facer tranquilamente por videoconferencia, non? A presencia física, sobre todo para declarar nun interrogatorio como testemunha, eu penso que non ten sentido. 50 minutos bueno, de avión, non sei se o responsable de campaña do Partido Popular vai a ter que ir a Madrid e volver no medio da campaña electoral. Eu penso que é unha cuestión que se podía adiar perfectamente a seguinte semana. En calquera caso, Pepe, é un asunto grave e escandaloso máis alá de que teñan que ir ou non a Madrid, que se poida facer ou non por videoconferencia, e parece que é unha mostra máis dun deterioro que estamos a sufrir no noso Estado de Dereito a través do control político da xustiza, non? Isto é moi grave, é moi grave, que parece que ten habido máis intereses, pero por que pensas espera de que remate María no que di, porque é interesante saber. Parece que ten habido máis intereses nos últimos anos por controlar realmente o poder judicial por parte do poder executivo e non de dotar a xustiza dos medios necesarios para que sexa efectiva e cumpra o seu papel. O que está dicindo María é gravísimo, porque é colexir que o Poder Executivo inseriu na tarea que desenvolve o señor Velasco na Audiencia Nacional. Perdón, estou falando en xeral, da interferencia do Poder Executivo, pero non deste Poder Executivo, sino dende fai unhas cuantas legislaturas para cá, o Poder Executivo trata de controlar ao Poder Judicial. Pero neste caso, que é o que nos ocupa, isto non é casual, Pablo. Este caso que é o que nos ocupa, supónse que o señor Velasco terá algún tipo de dato que lle faga chamar como testemuñas o señor Vence e o señor Lobeira. En calquera caso, eu non sei se ten que, bueno, pero non son candidatos, é que ten que agardar o xuiz a que rematen as eleccións, logo os acusamos de que os procesos se alongan moito. Bueno, en calquera caso, non sería escandaloso, como di o señor Lobeira, se non tivera que declarar, sería un erro, en calquera caso, un erro. Pero bueno, o que non estou de acordo en absoluto co señor Lobeira é eso de inequívoca, non? Porque algúns nacionalistas estiveron xogando sempre o límite, cando menos, da apoloxía do terrorismo, que é un delito. Evidentemente que todo o mundo se pode manifestar, xa remato, Susana, pero se pode manifestar sempre que non faga apoloxía do terrorismo. Manifestacións tivemos en Santiago defendendo a uns señores que puxeron unha bomba, manifestacións en defensa de Juana Chaos, participando en manifestacións de apoio a proterroristas. Eso é apoloxía no Código Penal español. Suscribo todo iso que dis, pero non se pode ter 3 semanas na picota a uns señores sen saber exactamente por qué e para qué teñen que... Neso estamos de acordo, que deberían explicarlle as causas. Entón, era do que estábamos a falar, non? A ver, Carla. De todos os xeitos, a min pareceme moi osado pensar que o Poder Executivo está a intervenir de maneira directa sobre o Poder Judicial para lograr un resultado político, non? Eu non me atrevería a facer esa afirmación de ningún xeito, non? Por outra parte, o normal sería que tanto o señor Vence como o señor Lobeira colaboraran, é dicir, non pasa nada, non están acusados de nada, están simplemente chamados a declarar como testigos. Por lo tanto, quero decir que van aí responder as preguntas. Carla, eso sí que é certo, non? 6 días, 5 días antes. Pero eu parto da base que a xustiza ten os seus tempos e non para nada ten en conta a axenda electoral. Pensar o contrario pareceme moi grave, non? Pero estamos falando, justamente antes o comentaba Pablo,
do soberanismo galego e de unhas cuestións que son absolutamente marxinais, que non teñen nada que ver con esta forza política. Entón, o que se está a facer nestes momentos é poñer a picota sobre unha cuestión que non está na xenda nin de En Marea, nin da candidatura que representa Bieito Lobeira. Eso é evidente polo que se fai unha operación política preelectoral. En defensa de causa Galicia de xente do bloque, por todas partes. Bueno, pero a ver, se hai algún delito, o lugar son os tribunais. Imos outro asunto, que temos máis cousas das que falar, e quero que escoitedes o que dicía, o que di o exdirixente de Podemos, Juan Carlos Monedero, que arremete contra o candidato de Ciudadanos, Albert Rivera, nunha charla organizada pola revista satírica Mongolia. Entre risos, Monedero fala de que Rivera estivo moi excitado nunha entrevista televisiva e toca o nariz. Sí, noté así como eso que a veces te pasa, ¿no? Como que has hecho algo y que estás como muy excitado. Yo creo que cuando dijo Josep Oliu, ¿no? El presidente del Banco Sabadell dijo, necesitamos un Podemos de derechas, y dijo Rivera, ¡yo! ¿No? Bueno, vese que o auditorio entendeu perfectamente o xesto e o que quería dicir con ese xesto, non? Porque, efectivamente, Carla, por que quedas con esa cara de estupefacta? A ver, estupefacta porque eu non sei, eu non estou acostumbrada a ver os políticos en España con ese ton e con ese comportamento, non? Este demostra do nivel da política actual do noso país. Evidentemente eu esperaba un poquinho máis do nivel da nosa política, non? Porque está fora de todo lugar, absolutamente. Un profesor universitario que está fora da dirección de Podemos e de calquera parlamento ou institución. Parece aceitado entón o xesto e a acusación implícita, non? Que se fai a través dese especie de... A cada quen lle fan gracia cousas diferentes. Sí, pero unha cousa, un chiste nun bar cuns amigos e outra cando se fala en público como líder, como membro dun partido. Non gaña absolutamente nada ni Monedero ni Podemos con isto. Bueno, pois era unha das cousas que se comentaban hoxe, nós, por suposto, tamén o facemos na área pública. Imos cambiar de registro. Di de si mesmo que dá clases, que investiga e que escribe de ciencia ou do que lle apetece. É profesor de biotecnoloxía e investigador. Hoxe veu a Coruña a falar de medicina ou non, porque inaugura un ciclo de conferencias escépticas e a súa de hoxe, que vai comezar ás 7:30, titúlase Medicina e o que non o é. Venimos falar co profesor José Miguel Mulet. Moi boa tarde, profesor. Moitas grazas por atendernos. Buenas tardes, que tal? Como estáis? Gustaríanos poder estar na súa conferencia, teño que dicirlle, porque é vostede un home certamente moi mediático e di cousas que sempre dan un titular, non? Por exemplo, que a homeopatía é o azucre máis caro do mundo. Vostede cree que todos estes produtos son unha especie de estafa, así, claramente. A ver, si se llaman medicinas o fármacos alternativos o integrativos o complementarios, es porque no han demostrado su eficiencia, porque si realmente funcionaran se llamarían medicina, a secas. Si tienen que buscar un apellido es que algo está fallando. Tamén hai que falar de terapias e non só de produtos. Vostede, por exemplo, é moi crítico co Reiki, non? Díganos por qué, porque haberá moita xente que crea que lle funciona. Muy fácil. A ver, tú puedes pensar que funciona porque existe una cosa que se llama el efecto placebo y el simple hecho de pensar que te estás curando tiene un efecto. El problema es que el Reiki, cuando se han hecho las pruebas para ver si funcionaba o no funcionaba, nunca las ha superado. Y hombre, a ver, estamos en el siglo XXI. ¿Vosotros os creéis que poniendo las manos y con unos pases mágicos se cura a alguien? Seamos un poco serios. Pero nun momento no que hai tanta información, por que hai tanta suposta desinformación? Ao mesmo tempo, falta de confianza na medicina de sempre. En pleno século XXI, como di vostede. Yo no diría que hay tanto falta de confianza, porque tú te vas a cualquier ambulatorio de la Seguridad Social y está lleno, te vas a cualquier hospital y el problema que tienen es que les faltan plazas, o sea que la gente cuando realmente está mal va a la medicina de verdad. Otra cosa es que hay mucha oferta, hay mucha información falsa, hay muy poco control por parte de los colegios médicos y se publicitan cosas que, bueno, si es para enfermedades leves, lo mejor que te puede pasar es que estás pagando por algo que no tiene eficacia, y hay un porcentaje de casos más graves que es cuando te pretendes tratar una enfermedad grave con terapias que no funcionan. Y hemos visto el caso, por ejemplo, en Olot, del niño que se murió por no estar vacunado, de gente que trata de curarse cánceres con zumos de frutas, como Steve Jobs, etcétera, etcétera.
Vostede tamén é un defensor dos alimentos transxénicos, non? É moi crítico con eso que vostede chama o ecoloxismo de salón. Non ten moitos amigos, supoño, en organizacións como Greenpeace. Imagino que non será moi benvido por ali, non? Non convidarán para dar conferencias, non? Como hoxe na Coruña, por exemplo. Algún amigo tengo en Greenpeace, sobre todo cuando se ponen a pensar. Pero bueno, a lo que íbamos. Yo solamente hablo de ciencia y hoy por hoy, desde el punto de vista de la ciencia, estamos utilizando transgénicos para un montón de cosas, no solamente para alimentación, casi todas las medicinas son transgénicas. En 20 años no hemos tenido ningún problema de salud ni de medio ambiente, entonces si hay algún problema que lo digan y lo demuestren, pero hasta ahora no lo han conseguido. Por que entón ten tan mala prensa os alimentos transxénicos? Por qué? Pues muy fácil, porque necesitaban hacer en un determinado momento histórico necesitaban hacer una campaña y por determinadas circunstancias eligió la de los transgénicos. Pero el problema es que llevan 20 años anunciando el apocalipsis y no ha llegado. Y de hecho cada vez Europa no está sembrando transgénicos, pero cada vez está importando más transgénicos. Pero cree que terán moito máis utilización no futuro os transxénicos? Vanse vencer esas reticencias? Los estamos utilizando cada vez más, porque hay que tener en cuenta que, por ejemplo, los billetes de euro se hacen con algodón transgénico. La mayoría de medicamentos se hacen con productos transgénicos. Y en alimentación cada vez se importa más, sobre todo, soja y maíz. Entonces, día a día cada vez aparecen más transgénicos en los supermercados. Es cuestión de tiempo que caigan estas manías. Bueno, vostede ten escrito xa un par de libros con moito éxito. Non sei se xa ten tema para o terceiro ou para o próximo. Sí, lo que pasa es que la editorial no me deja decirlo, pero sale el libro en breve y ya te digo que es de ciencia más en general. Es decir, los de Greenpeace que estén tranquilos, que esta vez no hablo de ellos. Profesor Mulet, moitísimas grazas por atendernos e desexamoslle moito éxito nesa conferencia que seguro que vai ter. Moi boa tarde. Gracias a vosotros. Un beso. Vende moitísimos libros, o profesor Mulet, un exitazo editorial. É que é clariño, excelente comunicador, ademais. Bueno, imos xa con outra cuestión. En Extremadura, o goberno socialista de Guillermo Fernández Vara viu nas últimas horas como a oposición tombaba os seus primeiros orzamentos da legislatura. PP, Podemos e Ciudadanos sumaban os seus votos para aprobar unha emenda á totalidade. Hoxe Fernández Vara criticaba sobre todo a irresponsabilidade, dicía el, do Partido Popular. Bueno, vemos que non é o de Extremadura o único exemplo de gobernos en minoría que poden ter problemas para sacar adiante as súas contas. Hai outros 10 gobernos en minoría que están pondo a proba a súa capacidade negociadora. Extremadura non logra sacar adiante os orzamentos. Para sorpresa do goberno socialista, toda a oposición apoiou a emenda á totalidade de Podemos, o partido que hai 5 meses facilitou a investidura de Fernández Vara, pero o presidente extremeño cargaba contra o PP. El gran drama es que el PP que ayer votó con Podemos contra los presupuestos es el mismo PP que ha roto esta región en dos. Son tiempos para aprender y son tiempos para hablar, no son tiempos para insultar. A situación de Extremadura pode repetirse noutras 10 autonomías con gobernos en minoría. Algúnas teñeno máis doado, como Andalucía ou Madrid, onde PSOE e PP aceptaron as reclamacións de Cidadáns para sacar as contas adiante, ou no País Vasco, onde o PNV fixo o mesmo co PSOE. En Castela e León, Cidadáns reclama a gratuidade dos libros de texto para axudar o popular Vicente Herrera. En Cantabria, Podemos supedita o apoio a unha suba de impostos ás rendas altas. En A Rioxa, Cidadáns reclama unha baixada para os que menos ingresan. Aragón ou Castela-A Mancha nin sequera presentaron aínda proxecto de orzamentos para 2016. Os problemas de gobernar en minoría chegaron á capital de España. O Concello terá que bonificar o IBI das familias numerosas grazas a unha proposta da oposición apoiada polo PSOE e a que se opuña o goberno de Manuela Carmena. Prevense problemas, efectivamente, en moitas destas comunidades, non, que gobernan en minoría. Pablo. Parece que é urxente xa, non só en España, o vemos en Portugal, facer algún tipo de regulamentación que obrigue a que as coalicións que poden existir, eu non teño nada en contra delas, estén sempre integradas, alo menos, pola lista que máis votos tivo das que participan, das que hai, en definitiva. Bueno, en calquera caso, visto de Extremadura, que tome nota o señor Pedro Sánchez, que é un señor que dicía que non pactaría con Podemos, e o minuto seguinte pactou, é, por lo tanto, un candidato que minte,
candidato mentiroso, que tome nota aquí tamén os de as mareas, etcétera, porque lles pode pasar a eles o contrario, e o que máis me preocupa é que vai suceder agora con Extremadura, porque quen goberna Extremadura a día de hoxe? Podemos, o PP, o PSOE? Bueno, veremos que pasa en Extremadura, que pasa tamén nas demais, que pasa tamén cas mareas, pero en principio, o de falar e pactar, en principio, parece que é algo san. No, a ver, non é só que sexa algo san, sino que vai a ser algo inevitable, non? Imos a un horizonte onde non vai haber maiorías claras, xa non son maiorías absolutas, sino maiorías claras, e eu penso que tamén se deron no noso país, por exemplo, no Concello de Santiago, na anterior legislatura, maiorías absolutas que foron un desgoberno absoluto, non? Nese sentido, que goberne a lista máis votada cando as diferencias porcentuais de voto pois son pequenas, realmente non ten sentido. Lóxico é que se poñan diferentes forzas de acordo e que intenten pactar e sacar os diferentes gobernos adiante. É unha cuestión de democracia e de normalidade. Eso presupón unha intención de colaboración e de pacto que non se cumple. Mira, o PP e o PSOE que ven acordaron para tumbar a proposta do IBI de Compostela Aberta. No, pero quero decir, pero non é comparable. Non se trata, non. As motivacións de cada un. A ver, imos ver, non é comparable. Si queres logo falamos do asunto de Santiago. Agora non, que moi específico, teño pouco tempo. O que quero decir é que isto ven demostrar que eses pactos iniciais que uns defenden como a solución para os tempos que veñen provocan inestabilidade política. É dicir, non estamos a falar de un punto máis do orden do día, estamos a falar dos orzamentos da comunidade autónoma. Hai que armar un apoio para a investidura, perdona María, pero despois, o minuto seguinte, se poñen a facer oposición, como ocorre en Ferrol, como ocorre en Santiago, como É dicir, o pacto fundamental é precisamente o orzamento, porque o orzamento é o principal instrumento de política que ten calquera gobernante, si non están de acordo nos aspectos fundamentais do orzamento e, polo tanto, impides apoialos, é que de fondo non había un pacto, nin había un acordo real, porque as grandes palabras e as grandes intencións despois hai que concretalas nun acordo de goberno, e o acordo de goberno é precisamente o documento orzamentario. Pero que Podemos en Extremadura non está integrado no goberno. Pero apoiou a investidura de Guillermo Fernández. Pero é outra cuestión, é unha cuestión diferente. Que xenera inestabilidade. É como Ciudadanos na Comunidade de Madrid, se o día de mañá Cifuentes é incapaz de sacar orzamento, non ten iso prepactado anteriormente. Te apoio a ti como presidente desta tertulia e o minuto seguinte levo xa contraria en todo. No, pero por eso decía, ese pacto inicial presupón un acordo en canto programa, que decía María, é dicir, é fundamental. Pero un escenario que non afecta só a Podemos e non afecta só ao PSOE. É un escenario que tamén afecta ao PP porque non vai a ter maiorías estables. Sí, pero eu entendo, por exemplo, no caso de Cifuentes en Madrid, ela pactou precisamente en base a ese programa, en base aos orzamentos. Veremos a ver que pasa, que queda moita legislatura. Queda moita legislatura. Defensores da segunda volta, os que somos defensores da segunda volta, vemos que nos países nas que está instaurada non hai ningún tipo de problema. En Brasil, en moitos estados onde funciona perfectamente, dirímese, despois, cando hai unha igualdade de forzas, dirímese quen vai ser o presidente do goberno. Se non hai segunda volta, non é por culpa de Podemos. O PP e o PSOE tiveron anos suficientes para facer ese tipo de reformas. Entón agora, que non se rasguen as vestiduras. Sempre estamos a tempo de mudar. Eu estou en contra, eu prefiro que as diferentes sensibilidades pacten e cheguen a acordos, porque eu penso que é un espello da pluralidade que reflexa unha sociedade. E eu penso que iso é positivo. Pero estamos a ver na práctica que ao pouquiño tempo hai quebras importantes que impiden o goberno real e efectivo. O exemplo do que significou o Conde Roa para a cidade de Santiago de Compostela. É un exemplo que está aí e que podemos ver cantos subpartidos había dentro do PP de Compostela. Moitísimos. Estamos a falar do sistema electoral no seu conxunto, non nun tema particular e preciso. É o que quero dicir, que as maiorías absolutas tampouco garanten unha estabilidade. Estamos a falar da reforma da lei electoral. E o vemos todos os días. Evidentemente, Conde Roa xa foi... É posible que tampouco garantan, pero desde logo estamos vendo non nun caso en Santiago ou en Ourense, sino en moitísimos casos que o que está a xenerar
Vamos ver agora o debate dos orzamentos, que efectivamente, como decía María, son a pedra angular do goberno dun concello ou dunha deputación. Non sei se hoxe toca a Susana a deputación de Lugo. Pois hoxe non toca a población, hoxe imos pasar de longo por Lugo e imos ir ata Portugal. Bueno, non sería un rodeo moi adecuado, pero imos a Portugal, como digo, porque o socialista Antonio Costa vai tomar posesión mañá como novo primeiro ministro de Portugal, despois de que o presidente Aníbal Cavaco Silva, pois sen tempo, dera o visto e prace o seu gabinete, que ten un marcadísimo carácter político, non hai perfis técnicos. Bueno, hoxe sabemos que son 17 ministros e 41 secretarios de Estado, é un dos gabinetes máis grandes desde a chegada da democracia, e como dixemos onte, non hai membros das outras forzas de esquerdas que apoian a Costa, o bloco de esquerda, os comunistas e os verdes, non? Son socialistas ou xente independente que ia xa na candidatura, non? Nas eleccións. Só hai 4 ministras, isto, como sempre, Carla, María, estaremos de acordo en que unha eiva, unha delas será, bueno, e os demais, bravo, Pablo, unha delas será a primeira ministra negra da historia de Portugal, aí a tedes, non? Que, bueno, pues tamén é unha das incorporacións máis chamativas hoxe, xunto que a inclusión do exalcalde de Lisboa, Joao Soares, que o ano pasado precisamente apoiou o rival de Costa no liderado interno do Partido Socialista. Bueno, así que varios ministros de Sócrates, teño entendido, non? Está ben, efectivamente. En todo caso, é un perfil combativo deste executivo e iso se explica pola marcada división que hai, non? En Portugal entre conservadores e socialistas, non? Todas as dúbidas do mundo sobre a estabilidade deste goberno, primeiro porque o PC había máis de 30 anos que non pactaba co PS, co Partido Socialista, para gobernar algo. Por moito que Cavaco sometera un auténtico interrogatorio estes días o señor Costa, e por moito que o señor Costa se comprometera, como ti ben contabas, a que os ministros foran todos do Partido Socialista, pero eso non garante nada, Bueno, pero a ver, eu penso que iso é positivo agora tamén por unha banda de recoñecer, non, cal foi o resultado electoral, e eu penso que, bueno, as forzas como o bloco de esquerdas ou o PCP, eu penso que tamén de alguna maneira se libera, non dan un apoio condicionado a hora de ver por onde avanza ese goberno. Despois, o feito de que o goberno sexa monocolor para a forza que tivo uns maiores resultados, eu penso que garante estabilidade, que iso é positivo. E o bloco de esquerdas, todas as sensibilidades, pero estabilidade nada. E o bloco de esquerdas o que está a facer, e o PCP, precisamente, condicionar esas políticas, ver se esas políticas sociais de redistribución se fan ou non se fan. Eu penso que é responsable, e en todo caso non falemos negativamente dun goberno que se acaba de constituir. Esperemos a ver cales son as súas primeiras accións e a ver cara onde vai. Parece saído dos resultados electorais que vimos os primeiros días. Nos primeiros días falabas dese goberno de esquerdas, despois, bueno, houbo polo medio unhas negociacións tensas que acabaron como xa sabemos, e isto parece o resultado natural das eleccións. Agora veremos como avanza e agora veremos cal é o funcionamento real. María, porque, como sabes, Portugal saiu do resgate, pero ainda debe moitísimos cartos á Unión Europea, e Portugal ainda está na crise económica, está en recesión. Pero hai moitas medidas que cumprir. Vamos a acabar coa austeridade. De algún xeito tutelados aínda. Xa sabedes que eu cando se vaya chegando ao final do programa xa me poño un pouco así en ton de brincadeira, non? Digo, eu me pregunto porque se me ocorren estas cousas, cando teremos tamén un ministro negro tamén aquí en España, un conselleiro negro, non? Eu penso que no caso de Portugal é diferente, e ata grave, non? Porque un país que foi colonial, que tivo moitísima xente que vivía nas colonias, e nós esa realidade xa non a temos dende fai moitos anos, non? Pero temos unha realidade de América Latina, por exemplo, que debería estar evidentemente ese elemento é presente, non? Pero o feito de que un negro non estivera ata agora no goberno de Portugal, eu penso que simplifica un problema ahora da integración, non? Bueno, o presidente do goberno ou dunha autonomía, non sei se lembrades aquela película cómica española na que un señor que era negro era presidente do goberno vasco, non? Era Lendakari. Pois agora logo me contas, porque agora me pillas a mí despistada. Eso era ficción. Era, efectivamente, era Eso era ficción, Bueno, un último asunto tamén así, non é en ton de brincadeira, pero unha cousa curiosa que tamén está a dar moito que falar no Concello da Coruña, onde tamén hai goberno de minoría, tamén hai problemas para sacar adiante, por exemplo, os orzamentos, como estamos a ver estes días. Bueno, pero hoxe quero falar do que nos anunciaban desde o goberno de Xulio Ferreiro, e que nas vindeiras semanas van
celebrar bautizos civís, non? Que é unhas cerimonias Sí, que se están a brincadeira, poñer de moda, non? Van a facer no Salón de Plenos e din o Goberno da Marea Atlántica que hai demanda, que efectivamente hai veciños que queren celebrar desa maneira cun bautizo civil pois a chegada É dun unha amor, brincadeira, Susana. non, é un asunto serio e seguro que te Como soará se pode- porque houve bautizos civís de xente famosa, non? Que transcenderon, non? Eu lembro Eso ver como fotografías facer unha nas misa revistas do civil. corazón, por exemplo, non? Bueno, din que hai demanda, e se hai demanda, pois por É que como non? facer unha misa Ou- civil ou as navidades Ou é sin incoherente, creer en vos que Jesucristo. pensades? É incoherente totalmente, A mí vamos. pareceme un pouco, non sei se incoherente, a xente pode facer o que queira, non? Ti non farías bautizo civil? Claro que non, e chamarle bautizo aínda menos, non? É Pero, dicir, en bautizo América ten unha Latina, componente aos 15 religiosa. Aos 15 anos é moi típico facer unha festa de presentación en sociedade. Bueno, Pues pois chama chamemos de presentación presentación en sociedade do bebé ou non do bautizo, E canto cobra ou o do recén ceremonia nacido, por iso, pero canto cobra o efectivamente, A ver, espera, que pregunta o- Carla canto cobra o Concello, non o sabemos, pero podemos recabar esa información, Eso debe Ti ser- crees eso que por debe eso, ser por de cuestión menos, económica, Carla? No, sin dúbida non, pero bueno, o mellor é unha Eso forma de debe ser de menos, recaudar. pero o de fondo está precisamente na identificación do nome que non se corresponde realmente co feito, non? Entonces chamémoslle de outro xeito, pero... De todos os xeitos, si esa é a preocupación da ciudadanía, benvida sexa, porque non quere é. decir que non hai outro problema, non? No, pero a ver, eu penso que as Mais palabras, importante. eu penso que as palabras son importantes. O vimos, por exemplo, ca cuestión do matrimonio homosexual, non? A pelexa que houbo por parte do colectivo LGTB para que se recoñecera esa palabra porque era unha maneira de dar dereitos. Evidentemente, aquí estamos a falar dunha cuestión simbólica que non ten a mesma relevancia. Pero os dereitos están na Constitución. Rematar, Sí, a ver, falar. espera que remata Os meus pais Pepe. tiveron a ben non bautizarme, lles estou moi agradecido e a min os bautismos civis, religiosos, dame bastante igual. Pero eu penso que nese sentido tamén é importante establecer unha nova cultura política republicana, aínda que non estemos nunha forma de Estado onde se vayan recoñecendo Pero como todos vai os ser republicano dereitos. se estamos nunha monarquía constitucional? Pero, Bueno, pero aparte de eso, o pero bautizo a república é algo é máis unha unha forma de palabra goberno, que... tamén unha cultura política e unha maneira de recoñecer dereitos. Bueno, a Eu Pepe vou parece postular a Pepe. unha boa iniciativa, A mí me parece Pepe? que non molesta. Vou postular a Pepe para que sexa sacerdote civil. No, eu xa dixen que de bautismos non quero saber nada. É absurdo. Nin de uns Xa nin de dixo que non outros. estaba nin bautizado, Nin que supoño bautizado. que naquel momento eres mozo, pero serías dos raritos, non? Entre Bueno, aspas, entre aspas, éramos unha banda de raritos. A ver, Pablo, ti Nada. de bautizo civil tampouco. Non, porque será outra cousa, como di María, será unha presentación en sociedade, será unha presentación, o que ti queiras, pero non pode ser, é Fanse dicir... festas de cumpleanos, fanse festas de aniversarios, bueno, Claro. pois que se faga unha festa do novo nacido. É dicir, E xa ninguén está, ten nada presentación contra en sociedade, iso, pero salvo o utilizar nome. o termo religioso Pero ademais, bueno, para simbolizar, ademais, estáse simbolizando, entendo que dende o punto de vista civil unha cerimonia, non? Unha Pero cerimonia ademais, que copia a religiosa. María, ademais, Algo así. o curioso é que cando ti tes un neno ou unha nena, vas á inscripción no rexistro civil, Sí. non? É dicir, ese é o momento no que ti rexistras o teu fillo, a túa filla, como unha nova persoa que se suma á sociedade. Por que ten que facelo ao alcalde? É Pero non dicir, é eso... obligatorio. Como que non? Está ben rematar, Susana, No, cunha pero brincadeira. eu quero decir non que é non entendo obligatorio. por qué. Podes facerlo diante do xuiz, que é o que normalmente se fai, non? Está ben rematar O con esta recoñecemento é brincadeira, facer aí. Estamos falando de símbolos religiosos, xa vedes que se chega ao Nadal e vai sair outra polémica, xa sabedes que está por aí, non? Que facer, o que vai pasar cos beléns, agora no Nadal, que a iluminación de Nadal, bueno, xa se empeza, non me poñedes esa cara, porque eso tamén se fala na rúa, seguro que cando tomades o café, seguro que escoitades falar tamén de cousas dese tipo, Sí, Carla. Pero, a ver, o tema do Belén e o tema da iluminación non me parece comparable no sentido de que ten un impacto económico importante. É dicir, coido que os O Belén tamén. comerciantes... Bueno, falas os de iluminación, o do comerciantes- Belén é outra cousa. Xa, pero os van da man, comerciantes... non? Son cousas que van da man. É dicir, a mí Claro. dame moita mágoa este debate, dame moita mágoa porque se vos fixades, cando conectábamos con Bruxelas, decían que pois os típicos mercadiños de Nadal, é dicir, é unha costume tan arraigada na nosa sociedade, na sociedade europea, que renunciar a eso, dende o punto de vista xa non só moral, sino do punto de vista económico, Claro, é vamos, unha torpeza É que absoluta. hai unha cousa que absoluta. por moito que ti sexas agnóstico, ateo, Non ten nada que ver. republicano, que ti queiras, a cultura europea española
é de tradición xudeo-cristiana. Eso non se pode mudar. É imposible. Non, porque é así. É a orixe, non é algo que inventemos A agora. ver que dio republicano da mesa. No, pero que tamén lle gustan os beléns, di a verdade. Os santos, todo. Non especialmente, pero penso que as luces de Nadal van a estar en todas as cidades Pablo galegas. Iglesias pon o Belén, que xa sabes que dixo que poñía o Belén na casa. Non somos desas cousas, pero bueno, en fin, que cada quen faga o que queira, non? Eu respeto a todo o mundo. Xa podemos ser un Belén xa a día de hoxe. Pablo Acción sempre rematas de maneira categórica, xa o deixamos así, que non o tempo que che retruquen por este lado da mesa. Bueno, deixámoslo hoxe, grazas aos catro, a María, a Pepe, a Pablo e a Carla, moitas grazas por estar como sempre na área pública cando vos convidamos. A todos, grazas por seguirnos, mañá estamos aquí de novo ás 6:30 analizando todo o que sexa noticia, falando tamén cos protagonistas da actualidade, así que agardámolos, como digo, ás 6:30. Graciñas pola súa compañía un día máis, sexan felices, ata mañá.